Un monequiño de pastelina como Dios, sí. Fai un pouco de ilusión, porque nunca tive unha boneca que se me parecera. Acábaste convertindo nesto, empezas neste oficio e mira no que acabas. Mira, enfoca aí, porfa. Mira. Neste bicho, ves? Aí estamos. O que é un en plastilina, o que mellora. A diferencia desta película que nos queríamos dar un xiro máis na animación é que a interpretación dos actores fose suficientemente real como para sacarte de que é unha película de animación. Entonces, o que decidimos foi rodar primeiro con actores a película, digamos, teatralmente, grabando todos os planos, o que fan, como se moven, como falan, recoller sonido directo e a partir de aí facer agora toda a animación vendo como referencia a actuación real. Sería sustituir o animatic que normalmente se usa por unha actuación real, ganando con esto que os actores interpretan libremente, con lo cual danlle moita máis veracidade. E estou convencido de que o 25 de xullo de 2010, cando esta película se estree no Auditorio de Galicia, coa Orquesta Sinfónica de Galicia tocando a Real Filarmonía, tocando en directo, que así será, será un momento moi especial para todos nós, seguro, e para a animación galega tamén. Es un proyecto que de alguna manera puede parecer pequeño, pero es de estos proyectos que parecen pequeños, pero que tienen algo de artesano y algo de cariño y lleva detrás una serie de personas que te enamoran y te embaucan con el proyecto, porque en realidad están ellos enamorados del proyecto en sí. Lo están haciendo todo con un mimo exquisito, tanto la ambientación, la decoración, el paquete del producto en sí. Entonces, es de estas veces que te llega un proyecto a tus manos y te apetece, tú, lo primero que piensas es yo quiero estar en este proyecto, ¿no? Bueno, xa que habíamos decidido facer esto, sabíamos que necesitábamos que os actores foran moi, moi bos, moi solventes, porque teñen que darlle vida a uns bonequiños, non? Eles saben eso, entonces precisábamos de actuaciones duras, moi, moi, moi ben feitas, moi marcadas. Entonces, bueno, decidimos un plantel moi amplo. Eu fago dunha alemana, fago de parella co que fai Padre Casares, E eu fago de Xavier, que é un convicto que comparte, supongo que comparte trullo aí con Carlos Blanco, personaxe de Ramón. Bueno, xa sabes, Carlos Blanco, meu que despois primo. Intenta fuxir na cárcel con el, pero bueno, o seu destino queda por aí indefinido ata o final da película, que non se pode contar. A verdad que non se negou ningún, foi un esforzo económico grande, non para nós, pero bueno, sabemos que é unha parte fundamental de que esta película teña logo repercusión, que este feita por xente como esta, non? Que leí el guión, me pareció un guión fabuloso, tan extraño, tan divertido, al mismo tiempo muy negro, al mismo tiempo había una especie de magia que yo decía, ¿y cómo es? ¿Cómo será posible que hagan esto? Y de repente me dijeron, no, sí, son muñecos. Digo, ¡oh! Claro, impresionante, yo quiero estar ahí, yo quiero estar ahí. Quero ser muñeco. Ah, estupendo, teño un personaxe estupendo, que é un vello, un sicario dun cura, que é moi simpático, que ademais foi unha alegría para min retomar este tipo de registro que me fixe, que me fai moi, moi, moi feliz, moi feliz. E te imagínate Isabel con esta pinta? Eu pregúntome a ver como vai ser o conto. A túa boneca, non? Sí. Mola, verdad? A mí tocaba protagonizar a película, a historia de un ladrón, un tipo sin moral, que pretende ser moral, pero non o consegue, e polo camiño vai atopando, e nunca mellor dito polo camiño, vai atopando esta. Esta serie de personaxes. Fase, levamos 5 meses traballando con decorados, con bonequiños xa. Ahora estamos rodando xa o que son voces máis actuación. Empezamos co rodaxe xa da película en stop motion dentro de mes e medio. Esperamos terminala en un plazo de 15 meses. Estamos traballando moita xente ahora, rodarase en diferentes sets simultaneamente. Esperamos estrenala en xullo do 2010, non? Que é o Ano Santo, é o momento xusto para esta película sobre misterio do Xacobeo, non? Non hai máis.